Hola, continuando con a serie de curiosas grabacións sonoras, quería falarvos de un formato que ben coñecido da miña xeración, porque acompañaba moitas revistas como brinde de algún grupo de rock ou de algunha banda de rock ou de algún grupo de música pop. Son discos de 7 polegadas que teñen como característica principal que son flexíveis como follas de papel. Este que vos quero mostrar faz parte da colección de libros de propaganda do réxime franquista intitulado España en paz, concretamente neste caso dedicado á provincia de Pontevedra. Todos os audios contidos na colección foron recollidos polo musicólogo Manuel García Matos e publicados na súa antoloxía do folclore musical de España. O corte en concreto que pasamos a escoitar foi interpretado polo folclorista e grego Saturnino Cuíñas. Artefacto, nel nacite que es casar, vai buscar a son pobrente, xurcillos en vos. Ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, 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 ay, la, la, la. Arrieiro de Moraña, van polo parar.